Bueno, pois nada, boa tarde a todos e a todas e grazas por contar con nós para estas xornadas. Nós somos Alex e Sara e, bueno, vimos aquí a falar en nome do Fondo Oral de Terra e Memoria, do que, bueno, nós non somos responsables, somos uns meros traballadores, pero a nosa responsable, Ana Cabana, hoxe non podía estar connosco, non? Nada, queríamos falar un pouco, sobre todo, do noso traballo en redes, pero antes coidamos que era bastante importante falar do fondo oral e documental que nos levou a acabar por divulgar, non? Sin agardalo. Entón, imos comenzar con unha pequena contextualización do que é este fondo, porque tamén pensamos que pode ser de bastante interese como tal. Bueno, non sei se igual algunhas de vos xa o coñecíades. Terra e Memoria, digamos que é un arquivo que contén unhas 2.500 entrevistas orais que se realizaron en Galicia desde os anos 80 por estudantes e investigadoras e que o problema que había era que estaban esparexidas por distintos fondos ou nin sequera estaban catalogadas e o que se fixo en 2019 foi volcalas todas nunha mesma base de datos que a que nos registramos. Nela podes atopar de todo. Desde traballos, de oficios, vida cotiá, bueno, pues aí, a ver se te deixa, porque... emigración, festas, lecer, e ademais é un fondo que está en constante ampliación, nos mesmos, cando estamos aí, estamos engadindo. Estas son miñas, de feito. Entrevistas. Pero sí que é certo que o grosso do material correspóndese con vítimas, con vitimarios, da violencia do golpe de Estado do 36 en Galicia. Sí que é certo que hai como unha variedade moi grande de entrevistas porque, repito, foron feitas desde os anos 80, desde ese primeiro proxecto de historia oral que se chamaba Historga. Entón aí temos desde xente nada no século XIX, falanxistas que exerceron activamente as tarefas de limpeza, como lle dicían, e logo sí que temos outra parte moi importante que foi feita o abeiro deste boom da memoria que houve nos 2000 co proxecto Nomes e Voces, que se cadra xa vos soa máis, bueno, que de feito comentouse antes, e cuxa base de datos tamén custodiamos nós. E como é que acabamos, Sara e máis eu aí? Pois estábamos estudando o mestrado de Historia Contemporánea con Leti, e nada, ser unhas convocatorias duns contratos de, bueno, no caso de Sara do Ministerio e o da Fundación Juana de Vega, votamos aí, e contratáronos. Este ano estábamos... Isto foi o curso pasado. Este curso estamos contratados no marco dun proxecto que se chama Jesusa, que é Género, Sustentabilidade e Saberes Rurais, que está financiado é un proxecto estatal, está financiado polo Instituto das Mulleres, e de feito, se entrades na conta, que, bueno, tamén a temos por aí, os últimos 15 vídeos ou así, precisamente tratan as temáticas que vos estamos contando, de vida cotiá, memoria, cunha perspectiva de xénero, e tamén feitas desde o rural, porque esa é a temática do proxecto. Pero hai que dicir que ata este proxecto de investigación do Jesusa, nosa divulgación que facíamos do arquivo era un pouco por amor á arte e á memoria, fora da nosa xornada laboral, pillábamos o tren e íbamos a unha cidade a gravar, pero tamén é certo que nin o grupo de investigación, que, bueno, non sei se o dixen, claro, o arquivo de Terra e Memoria está vencellado á Universidade de Santiago. Xestiona o Istagra, que é un dos grupos de investigación do Departamento de Historia Contemporánea, está dentro do Centro de Investigación, que é o CISPA, que está aí no Mausoleo de Fraga, na Cidade da Cultura, estamos aí nun recunchiño, e entón, claro, non sei que iba a dicir con isto. Que o noso financiamento... Claro, a divulgación non estaba incluída, por dicirlo así, nas nosas funcións. Non sei o que facíamos no arquivo. Bueno, o que facemos no arquivo, pois é traballo máis o uso de historiadora, de manexo documental, catalogación, transcripción, pero facendo iso, como que empezamos a dicir que aquí hai unha mina da que parece que ninguén lle está dando saída e realmente merece algo de divulgación. E así foi como empezamos. Hai que dicir tamén que agora mesmo o arquivo en sí funciona a partir de contratos así como os que vos estamos contando, non ten un financiamento de seu, entón funciona ou por estes contratos ou por contratos de prácticas a alumnado que está en cuarto curso da carreira, entón non é algo como moi constante. Cando non hai estes contratos, o arquivo está prácticamente inactivo e con el a conta de Instagram. Porque, de feito, a conta de Instagram
creouse en xaneiro de 2025. Non foi a nosa idea. No, foi de Iago, que era un rapaz que estaba facendo as prácticas de políticas. Sí, que empezou el só, sin avisar a ninguén. E, de feito, as primeiras publicacións que se subiron eran de material gráfico do arquivo, porque, aínda que sí que somos un arquivo eminentemente oral, moitas das entrevistas levan vencelladas fontes documentais, egopersoais, epistolares, fotográficas das persoas entrevistadas que nos ceden. Entón, temos como iso 2.500 entrevistas e unhas 4.000 ou 5.000 imaxes deses documentos. Que empezamos a subir? Pois fotos, fotografías, cartas deses fondos. Porque, como digo, son familiares, epistolares. Dentro das epistolares temos, por exemplo, a de Pepe Miñones. Temos moitas cartas de despedida, por exemplo, dentro do cárcere, que escriben os condenados sabendo que os van a fusilar a mañá seguinte. Por exemplo, esta é de Pepe Miñones, que era concelleiro republicano na Coruña. Tamén temos outras doutro tono máis amable. Esta, por exemplo, é dun mariño que o golpe de Estado pilla facendo a milia en Vigo, encarcérano. Esta é unha carta que lle escribe a súa moza, que descubriu que o seu mozo lle fora infiel, e dille como non quero perder máis tinta contigo. Dice, prefiero a Marcos, que era o chico co que estaba agora, prefiero a Marcos cagado de mierda que a ti cagado de oro. Sí, dice el y... Pues a los guapos les dan por el culo. Sí, o sea, quedou a justo, pobre rapaz no cárcere, non? Pero, bueno, ao final non lle pasou nada a este rapaz. Pero, bueno, a cousa é que, claro, nos estábamos subindo material gráfico. Pero dixemos, a ver, somos un fondo oral, entón se cadra, podemos lle dar unha potencialidade maior. Sí, bueno, neste senso empezamos subindo un pouco únicamente fragmentos de entrevistas que viñan acompañados de imaxe, ¿no? Por exemplo, esta foi a nosa primeira publicación, que creo que fixo esta, ¿no? Polo 8M, sí. Sí. Que era a primeira, nin puxemos subtítulos, así que... Audio e... Sobre as rapadas. Onde levaron? A un camino aí arriba. Empezamos a percibir que isto, pois, estaba un pouco, ao mellor, descontextualizado, ou que o formato imaxe era moi visual, pero moitas veces, ao mellor, a xente non se paraba a ler o que puña na descripción, non? Hai algunhas que funcionaban moi ben, por exemplo, esta de Camposancos funcionou moi ben porque as imaxes son impresionantes, non? Pero sí que é certo que notábamos que dependendo da imaxe ou do que estábamos a contar, había cousas que non chegaban ao público. E entonces Alejandro, despois de insistir moito, convenceunos para gravar un TikTok, bueno, un vídeo formato Reel, formato TikTok, narrando unha historia que en específico pois, nos causara moito impacto cando atopamos a entrevista e o fondo, non? Que é a historia das vítimas do Vou Eva. Que fixo ante un ano. Sí, de feito. Bueno, perdón, só comentar que este é o vídeo, a foto que aparece son das fillas no cemiterio de Pereirón diante das tumbas dos pais, pois xusto uns días despois. Sí. Entón, nada, este foi o noso primeiro vídeo, que pues, gastamos un día das nosas vacacións de Semana Santa en ir de excursión a Vigo para gravalo, ¿no? E realmente, a ver, fixémelo un pouco por puro desfrute, non tiñamos ningunha pretensión detrás, pero sí que nos decatamos de que funcionou moi ben. E a partir de aí, bueno, reflexionamos sobre que o complementarmos as imaxes ca narrativa que nos incluíamos e as propias entrevistas, porque aquí aparecemos falando nós, pero logo había fragmentos de entrevista polo medio, pois funcionaban moi ben, non? Este código comunicativo pois chega moi ben a xente e, sobre todo, o algoritmo premia moito máis. Que pasa? Nós non tivemos ninguna vontade de ser influencers ni nada parecido na nosa vida. De feito, eu sufro bastante co tema. Alejandro se ve bastante. Tampouco somos aspo, quero decir, non nos coñecen. Pero non queríamos, realmente. E a cuestión é que non temos os medios tampouco a nivel audiovisual para facer as cousas ben. Editamos con CapCut pasando moitas horas sin dormir no proceso. Se ves os vídeos de Leti ou o podcast de Nuria, a nivel edición, quero dicir, están anos luz. O forte que temos son as fontes. A narrativa, o sea, nós non fixemos nada nese sentido. Iso foi o traballo de moita xente que viu antes ca nós, que se encargou de recompilar a memoria oral deste país, de buscar as imaxes, de nutrir un fondo que é moi completo e que nos permite a nós, pois agora, decir, isto hai que devolverlo á sociedade, non? Ao final está feito cos seus cartos. E
E nada, tamén queríamos explicarvos un pouco como facemos os vídeos, porque nós, ao final, temos varias limitacións, que, bueno, son ao mesmo tempo limitacións como potencialidades, pero estamos condicionados por contar o que o fondo nos proporciona. Entón, estamos constantemente dialogando con ele, pescudando no fondo bueno, sobre que podemos falar. Hai historias que funcionan mellor que outras, a nosa sociedade é morbosa, entón as historias de represión, violencia, golpe, guerra civil funcionan moitísimo, o vídeo de Conxo lo petou, pero logo hai outros vídeos que facemos máis sobre vida cotiá, costumes, traballos, que, bueno, non funcionan tan ben, pero realmente é de moitas das cousas que se falan nas entrevistas, non? Temos iso, unha parte moi importante do fondo sobre represaliados e represores e unha parte moi importante de vida cotiá e traballo na Galicia do século XX. Entón, nese sentido, o que adoitamos facer é seleccionar unha historia, sempre temos na cabeza cousas que nos chamaron a atención mentre traballábamos nelas, e ler bibliografía que exista ao respecto. E, sobre todo, intentar construir unha narrativa cas fontes orais, co que nos imos decir, e cas imaxes que están disponibles. Hai moitos vídeos que teñen moita máis imaxe que fonte oral, temos moitos fondos que só teñen fonte oral e outros que só teñen imaxe. Entón, buscamos compensalo. E logo tamén, bueno, pensamos que é bastante importante gravar o vídeo no lugar no que foi experimentado ese fenómeno, non? Fomos a Vigo para gravar o do Boueva, fomos a Coruña para gravar o do golpe da Coruña, que foi un que se nos fixo bastante viral. Gravamos, por exemplo, cando gravamos o de Carnero Valenzuela tamén, movímonos por Santiago, pero nos movimos por Santiago os espazos que nos consideramos o espazo de onde estaba a súa casa, o espazo onde estaba a antena de Radio Monaval, non? Buscando un pouco que a narrativa se acompañe dos lugares os que fomos. Eu que son do Baixo Miño, gravei un sobre o golpe de represión no Baixo Miño e outro sobre as traballadoras do mar na Guardia, non? Un pouco intentando que o que contas non o graves dentro do salón da tua casa, aínda que a veces, tampouco nos daba para máis, e si callar algún grabado no xardín. Esgotamos todos os parques de Santiago. Sí, en plan, xa non hai zonas verdes. E nada, a verdade é que non agardábamos que fose funcionar tan ben para ser unha conta dun arquivo histórico. Quítame dai, cambio de vídeo. Unha conta dun arquivo histórico que ademais, naturalmente, narrado en galego, e isto, o algoritmo tamén fai as súas cousas, non? Sí que chegamos a bastante público, mas non sempre positivamente, non? A maioría de vídeos chegan a un público limitado de nicho que está de acordo con nós. Entón, que nos din? A miña tía que me vai dicir, que isto é moi guapa e que fago genial. Pero cando os vídeos chegan a outro tipo de público, pasan cousas. Por exemplo... Bueno, a maior parte dos comentarios son positivos. Son moi positivos, en plan... Pero, por exemplo, co do golpe de Estado, que tampouco é que dixésemos nada... Non foi nada rompedor, non? Non descubrimos nada. Pero, bueno, sí que é certo que había... Bueno, este comentario, por exemplo, a meu avó levárono a rastro a UGT a Betanzos para tratar de fusilalo simplemente por ter un bachiller e un puñado de ferrados con vacas. Por sorte escapou e pasou de perseguido a perseguidor. Ti, rapaz, conta a túa historia. Os demais, témola nosa. Un saúdo. Dubidamos de contestar, pero a verdade é que estábamos bastante encendidos. Nos normalmente non contestamos, ademais, con moitos vídeos destes, xa agochamos os comentarios, porque dixemos, bueno, somos unha conta de divulgación, tampouco hai necesidade de que se vexa isto, pero aquí dixemos, bueno, aquí non sabemos se realmente a historiografía fallou por completo e de súpeto en Betanzos non triunfou o golpe de Estado, houve un soviet ou triunfou o comunismo libertario en Betanzos. Entón dixémoslle, o que se fai no vídeo, resumir o consenso historiográfico sobre o ocorrido, aínda así, as memorias son moitas, encantaríanos contar no arquivo co testemunho da túa historia familiar e o papel de verdugo que xogou en Betanzos e se lle influiu positiva ou negativamente na creación da vosa empresa en 1950, porque falounos desde a conta... Non, espera. Porque este comentario decidiu poñelo dentro da súa conta persoal, que é para agarrarse. Plantas e especies Central Galaica. Que non é por facerlle publicidade, pero xusto puña. Tú me dirás. Fundado en 1950, nos dixemos, bueno, facemos contas. Tampouco fai falta ser aquí un... No, pero bueno.
Bueno, obviamente, ainda así, a inmensa maioría dos comentarios, como xa dixemos, pois eran moi positivos. E sí que é certo que unha parte, eu penso que a que máis te conecta ca tua vocación disto é cando recibes comentarios ou mensaxes directos tanto de familiares directos de vítimas das que lle fixemos un vídeo, por exemplo, o neto, creo, de... A neta de Pepe Miñones. A neta de Pepe Miñones, o neto de Carmelo Valenzuela, non? Que te mandan unha mensaxe dicindo grazas por recuperar a historia do meu avó, do meu bisavó. E claro, ti en ningún momento faz pensando sequera que vai a chegar pois, a alguén do seu círculo cercano, e cando fai, pois, agradeces moito esas palabras. O xente que a raíz de isto contactou co arquivo e logo co grupo de investigación para localizar a familiares que tiña que non sabían que había esta base de datos, que había estes recursos e que querían buscar os seus familiares, non? Entón, non sei se... Esta transferencia cultural, ao final, é de relevancia non únicamente polo que fagamos ou deixemos de facer, sino por que a xente se decate de que isto existe máis aló da conta de Instagram. Claro, porque, nós, sen pornos moi intensos ni moito menos, pero ao final somos unha institución pública e o coñecemento se fica nos muros da academia, pois de ben pura erudición. Realmente, quero dicir, o que temos aquí é un arquivo pioneiro a nivel estatal que é froito do traballo de campo que cederon investigadoras ao longo de 40 anos e que se ten que reverter de algún xito na sociedade. Entón, non é porque nos traballemos aí, pero realmente pensamos que nin dende a universidade, nin dende o grupo, nin dende o centro de investigación, nin nós mesmos somos aínda conscientes de todo o que hai neste fondo. Porque, por pôr un exemplo, cando estábamos seleccionando materiais para o proxecto este de Jesusa, claro, hai moitas entrevistas que foron engadidas feitas hai 40 anos que se incluíron na base de datos e non tiñan descripción ou se teñen descripción é imposible que unha descripción abranga unha entrevista dunha hora ou de 2 horas. Entón, hai cuestións que hai 40 anos, como pode ser a perspectiva de xénero, os investigadores non lle daban tanta importancia. Así é que nos atopamos manexando unha entrevista que en principio versaba sobre traballo de campo, labores, e de súpeto aparecenos un testemunho sobre represión femenina. Sí, violencia sexual, tal que era... Así. Entón, claro, este potencial que vemos no fondo e que aínda está por descubrir, porque o que fai falta, claro, é financiamento para tamén organizar un sistema de catalogación que sexa único para averiguar que o que temos aí. Creemos que este potencial tamén se pode trasladar un pouco ás vosas aulas. Primeiro, no sentido da fonte oral como a fonte histórica, aínda que haxa xente, que tamén historiadores, que como que a menosprecen fronte o sacrosanto documento escrito, pero, ao final, claro, por exemplo, para o 36, que é máis fiable? Un proceso militar golpista? O informe dun forense, dun fusilado, que pon que a causa de morte un colapso cardíaco, ou o que se conta unha vella sobre o que ela viviu no 36? Pois claro, quero dicir, ao final, a aproximación metodolóxica que fagas á fonte, pois ten que ser, quero dicir, todas as fontes teñen nesgos, e non é excluinte tratar unha e a outra. Temos que ter cuidados e ser rigorosos como con todas as fontes. Pero que, ademais, a fonte oral creemos que permite construir como abranguer unha visión do pasado tamén desde as marxes, que combata a memoria xemónica, porque ao final estamos falando de suxeitos normais e correntes, como o propio alumnado, e que moitas veces, non moitas veces, na maior parte das veces, non fican nos documentos escritos, e os documentos escritos que chegan a nós están xerados pola dictadura. Entón, claro, aí xa hai un nexo importante. E eu falo pola miña mínima experiencia docente, que evidentemente vos sodes os que coñeces a realidade das aulas. A miña mínima experiencia son os 2 meses de prácticas do mestrado de profesorado. Eu fíxenas nun centro da Coruña en que traballei sobre o golpe e a violencia golpista na Coruña e traballei con fontes orais. Sí que é certo que cando me facilitaron os manuais escolares, sorprendíme gratamente de que xa se separaba a Segunda República da Guerra Civil, que, por exemplo, agora estou preparando as oposicións, o tema 49 sigue sendo Segunda República e Guerra Civil. Pero claro, eu botaba unha ollada e, polo menos a min, o que me chegaba era moita reminiscencia do relato franquista e da transición. Había apartados titulados As dúas Españas, ou As dúas Españas enfrontadas, ou O camiño cara a guerra. E, ademais, chocábame ainda máis porque era na mesma unidade en que se trataba o Holocausto. E o Holocausto tiña unha aproximación como, desde o punto de vista ético e emocional, moito máis evidente, moito máis desenvolvida,
pero ainda así rigorosa desde o punto de vista histórico. Entón, claro, eu dicía, aquí temos como cuestións que a historiografía superou xa hai décadas da esencia cainita da nación española, do mito das dúas Españas, e logo da traxedia colectiva, non? Que o que pasou aquí no 36 foi que o povo español foi posuído por unha tolemia colectiva, empezou a matarse porque son así os españois, non? E claro, no mellor dos casos, esa é a memoria que lle chega ao alumnado cando non un relato neofranquista, abertamente neofranquista. Entón, nos pensamos que as fontes orais de terra memoria, neste caso, sí que poden axudar, digamos, a matizar isto. Por exemplo, nos vídeos, se os vedes, teimamos moito en non falar de guerra civil, ou simplemente para contextualizalo. Nos do que falamos é de golpe, violencia e ditadura. E represión. Sí, porque, claro, en territorio galego, algo tan básico, pero non houve guerra, nunca houve fronte de guerra. Pero iso, se nos cinguimos o que pon os manuais, está completamente invisibilizado. De feito, se escoitades esas entrevistas, moitas das persoas que viviron o 36 non falan de guerra, falan de golpe ou falan de movimiento, cando foi o movimiento. E xa son as súas fillas as que falan de guerra. Porque tamén, e creo que é moi relevante, tamén serve non só para este caso en concreto de memoria, senón para aspectos de como achegarnos ao pasado, de como comprender o pasado, desbotando teleoloxismos ou presentismos. Por exemplo, as fontes orais son moi boas para averiguar como a memoria pode chegar a moldear a experiencia vivida. En moitas entrevistas, as señoras, cando lles preguntan, bueno, como era o 36, non? Que pasaba? Escoitas e dinche, iso era como que se vía vir, non? Que foi, bueno, a memoria que logo erixiu o franquismo, que se vía vir que iba a chegar o golpe. E logo pregúntanlle, pero na súa zona que... Claro, que se vía? E hai escoitas que o relato es farela, dinche, pois nada. Claro, non pasaba nada. Chegou o movimiento e aí foi. Entón, claro, logo, non sei que quería dicir, perdón, bueno, xa estamos rematando, perdón. E que temos como moitas cousas apuntadas. Claro, bueno, evidentemente, a propia natureza da fonte. Estamos falando de xente que naquela época tiña a idade do alumnado, que che falan sobre experiencias como a morte, a violencia e a crudeza dun réxime. Temos as cartas de despedida, que tamén se poden usar. Entón, tampouco hai que esquecer que estamos falando de realidades recoñecibles para eles. Se entrades no buscador do arquivo, podes buscar por provincia e por concellos. E temos testemunhas de todas as comarcas, de todos os concellos. Nos, antes de entrar a traballar aquí, tamén tiñamos como esa idea instalada de que, bueno, aquí en Galicia como que non pasou nada, non? Como que ao final os rapaces estudan procesos históricos universais que, bueno, poden tocar o ámbito estatal, pero en Galicia parece que nunca chega ou que aquí non pasa nada. E precisamente o que é unha aprendizaxe significativa é que pueda haber como eses procesos históricos universais tamén teñen os seus ecos nas contornas, non? E, ademais, interesanlles unha barbaridade. Eu, cando fixen con eles, funcionou moi ben. Empezaron eles a facer entrevistas, harían cousas como que un abo seu estivera no cuartel das Atochas cando foi o golpe de Estado, outro que tiña o abo médico que lle traían os maquis para que o curasen na casa. Entón, realmente, interesalles moito, de verdade. Sí, bueno, a miña experiencia docente, que é exactamente a mesma que a de Alejandro, 2 meses, evidencia un pouco mesmo. Ademais, eu tiven a sorte de facer o máster de profesorado despois de traballar aquí, entón xa coñecía, bueno, xa é que estou facendo ahora mesmo as prácticas, entón son consciente das bonanzas deste fondo e de todas as potencialidades que pode ter na aula, e foi precisamente o que me animou a utilizalo na aplicación da unidade didáctica que tes que utilizar que aplicar para aprobar, non? E é que realmente a resposta, no meu caso, estou facendo as prácticas nunha vila pequena na Guardia, entón utilicei as entrevistas que hai xusto sobre esa zona e non necesariamente sobre golpe e represión, sino sobre vida cotiá en xeral. E a capacidade que teñen para xerar empatía histórica entre o alumnado, para conectalos co seu pasado, escoitar as voces de xente que moitas veces poden incluso aínda cruzarse pola rúa, non? Ou xente que morreu relativamente pouco da idade dos seus avós ou dos seus bisavós, pero os que están escoitando de súpeto atribuíndolles valor, non? Dende a posición dun aula e non na mesa o domingo ou non falando ca peixeira un día, non. Explicándoles que están ante unha fonte viva de información
moi positiva, non? Ainda se me chegaba outro día un alumno a dicirme que agora iba a preguntar ao seu abuelo máis porque miraba que lle podía contar cousas, non? Que esas trangalladas que fixenlles un teste e me puña moitos. Non adoito preguntar, pero me contan. E respondíame despois, cando lle volvín a preguntar, agora hai preguntar, non? E ese tipo de utilidade xa fai que non únicamente valoren a experiencia como memoria histórica, sino como, en xeral, revalorizar as memorias dos seus antepasados na construcción da súa propia identidade. E, bueno, iso era un pouco todo o que tiñamos que decir. Se algún docente quere utilizar a fonte oral na aula, tanto de aquí como eles mesmos crear e subila ao fondo, pode, falando con nós. Bueno, habría que mirar como, pero menores, pero... Sí, pero se podría hacer en un principio e nada, perdón por pasarnos de tempo. Sí, Moitas gracias.